Donas e cabaleiros, ímoslles a contar a historia da banda de gaitas Nova Era. Ao principio, a maioría dos fundadores vivíamos nunha casa moi guai onde o pasábamos ben e... En fin, esta historia non acaba moi ben. Digamos, para resumir, que acabamos todos fora daquel lugar dunha maneira ou doutra. Así que dous quentáronse moito e dixeron: ímolo facer nós. E comezaron a chamar a todos aqueles compañeiros antigos e uníronselle outros moitos. Así, ata formar o supermercado Nova Era. Perdón, a banda de gaitas Nova Era. Celebrámolo por todo o alto, bebendo champán e facendo ceas, aínda que non tivéramos ningunha actuación. Como non tiñamos material, comezamos a gastar os cartos dos nosos pais como se fosen o Banco de España. En 8 meses, os rapaces estudaron moitísimo e aprenderon a ler partituras, afinar o instrumento e varias cousas sobre a música para estar preparados para a primeira conquista. Esa era o Castelo de Monterrei. Despois da primeira conquista, moitos máis quixeron unirse ás nosas filas. Para que o entendades, a porta do noso local de ensaio parecía a mesma porta do Corte Inglés en rebaixas. Todos coa ilusión de facer unha música distinta, de ser parte dunha nova era. E así foi como comezaron a tocar en moitos máis lugares, dende as aldeas máis humildes ata os escenarios internacionais máis importantes. Co paso do tempo, moita xente saíu e entrou na banda, e todos son parte da historia deste conxunto. Houbo tamén máis ceas e champán. Pero levar o nome de Nova Era significaba buscar novos retos, e había unha aventura que todos quixeron realizar: gravar o seu primeiro CD. Un CD que fose seu e para todos os públicos. Así é como comezaron a remar rumbo NE. Puxéronse mansa obra durante 2 anos, onde buscaron ese rumbo sen descanso e con moito traballo. E despois de máis de 2.500 horas e media, 28.341 tomas, un ordenador estropeado, 45 músicos estresados e 12 cancións eternas, presentámoslles Rumbo NE. Así que con todo o noso cariño, convidámolos a poñer con nós a bandeira da nosa conquista. Esperamos que o desfruten. Nos a noite cearemos e beberemos champán. Moi boas tardes a todos. Agradecemos vos que viñerades ao concerto Rumbo NE da banda de gaitas Nova Era. Como vedes, despois de 2 anos de traballo, estamos todos aquí reunidos para ensinarvos o proxecto final, que agardamos que vos guste moito. Recordande, por favor, apagar os vosos teléfonos móviles para así non interrumpir as actuacións. Let me show the way. You can knock the door until this is your name. Welcome to Wonderland. I feel your eyes gonna shine like a gay
to the stars. Benvido a Waterland. A terra que vai ser o teu fogar. Hai un lugar para ti onde vas sorrir, unha nova era por descubrir. Se queres soñar, poder despertar na vila fermosa de Waterland. Let me show the way. You can knock the door until this is your name. Welcome to Waterland. I feel your eyes wanna shine like a gaze to the stars. Benvido a Waterland. A terra que vai ser teu fogar. There is a Waterland. There's no place to be free. You're not gonna live here. Dream if you want. There is land to be free, a nice place to live, where people don't renege all your dreams. Lugar para ti, donde vas a sorrir, una nueva era solo para ti. Boas noites a todas e todos e benvidos a unha noite moi especial para todos os que estamos aquí. Hoxe, a banda de gaitas Nova Era presenta o seu primeiro traballo discográfico, Rumboné, que podedes mercar na entrada. Un traballo que quere ser o reflexo da música do conxunto. Durante a noite de hoxe, convidámolos a escoitar os máis diversos estilos musicais interpretados por máis de 40 músicos da nosa contorna que conforman esta formación, acompañados de varios artistas que colaboran neste proxecto e xa forman parte da familia Nova Era. A peza que acaban de escoitar foi Waterland, un swing americano que a banda de gaitas Nova Era estrea hoxe. A voz de Victoria Pérez transportounos a música americana de principios do século pasado, no que é o inicio dun concerto cheo de estilos musicais diferentes que se inclúen dentro de Rumboné. A continuación, escoitaremos Amencer Noval, unha melodía que pretende chegarse á composición épica orquestral, composta por Daniel García. Agardamos que disfruten.
A seguinte peza que nos ofrecerá o conxunto é a Xota da Geada, do compositor vigués Anxo Pintos, que se popularizou na década dos anos 90 e que hoxe nos ofrecen reinstrumentada por este conxunto. Agora tócame falar algo a min. Boas noites a todos, espero que estedes pasando unha cálida noite aquí conosco. Quero invitar ao escenario unha das persoas que gravaron para nós neste CD, a un fantástico colaborador porque é un fantástico músico a nivel nacional. Estou falando de Óscar Ibáñez, gaiteiro máis que reputado, que vamos a decir que é o padriño musical da nosa banda porque alai máis de 2 anos xa que nos deu a oportunidade de tocar con el no Festival de Ortigueira, nun escenario ante 30.000 personas en hora punta, un sábado de Ortigueira, e tomámonos ese concerto como un reto personal e saliu ben, e seguiu confiando en nós. Chamámoslle o padriño musical noso porque a partir dese momento levamos máis de 27 concertos con el, 27 concertos nos co nome de Berín e o nome de Nova Era, pois viaxou por toda a península, así que un placer presentarvos a Óscar Ibáñez. Por favor, un forte aplauso.
Acabamos de escoitar Benbrive, de Marcos Castro. Agardamos que a desfrutaran e que bailaran desde as súas butacas. Para rematar esta primeira parte do concerto, a banda de gaitas Nova Era achéganos Quen puidera namorala, a fermosa poesía de Álvaro Cunqueiro, musicada por Luis Emilio Batallán, cantada por Esther Estevez e Victoria Pérez. É xa un clásico da banda e, como non podía ser menos, está incluída dentro dos 12 temas que compoñen Rumbo Né, que, como xa sabedes, podedes mercar na entrada. Na miña boda venta
Estamos nos últimos ensaios antes do concerto de Nadal e queremos ensinar como se montou todo o tinglado que ven aquí, que non é pouco. Os que asistiron a concertos de anos anteriores xa saben o que se sinte ao vivir un concerto de Nova Era en directo. Pero algunha vez se preguntaron o que sinten eles mesmos, os músicos, nos momentos previos a esa música en directo. Imos a descubrir. Que tal, Rebeca? Levas pouquiño, pero tocas moitos máis instrumentos dos que levamos aquí xa máis tempo. Máis dos que pensaba, toco a pandereta, os platos de mao, o shaker e o látigo, que naide se asuste, que non llevo a dar a naide, pero... Claro, tú ves de lado e ves co látigo. Veño con ganas. Estamos con outra trompeta, pero este é máis primerizo, verdade? Como te sintes ao tocar con unha banda tan diferente como a nosa? Pois a verdade é que teñen un repertorio moi bo, a miña opinión. Fan cousas así moi diferentes o que se fai normalmente e a verdade é que iso que penso que atrae moito a xente, a atención da xente e todo. Volverás a tocar en Nova Era? Se mo permite, evidentemente. Que tal, José? Ti eres dos que tocan varios instrumentos e tamén dirixes. Onde sintes máis nervios? Onde te sintes máis cómodo? Pois máis cómodo tocar na gaita, porque ao final é o que máis me gusta e o que é máis natural me sale. É máis nervios dirixir, por suposto, é o que máis verde teño, que levo menos tempo facendo, pero bueno, ao final gústame. Eu viste moi nerviosa, estás nervioso? Nervioso non, a ver, eu son conocido na banda pola miña precisión e habilidade nas entradas en general. Esto estás dicindo por quedar ben, pero que tú antes estabas casi... No. Sí. Estamos con Fernando da Tárnica, un dos poucos privilexiados que poden pasar o concerto, todo o concerto sentado. Como se leva eso? Pois non te creas que tamén, porque en realidad as mesmo tens un pouco para atrás, ao final tens que botar o tempo para adiante e acabas usando a espalda, porque temas medio de Bueno, como estás levando estas horas previas ao concerto? Bueno, eu levo ben, porque levo moitos meses preparándome e entón estou tranquilo. Rocío e Cris, bueno, queda ben claro que Rocío toca a gaita, traina para que quede ben claro que ven de ensayar. Que tal, como estamos? Pois ben, apurando estas últimas horas antes do concierto. Tú Sánchez aquí un segundo e volves a entrar, porque tú hai que non parar de ensayar, Claro, hai que aproveitar. Xa queda pouco tempo, hai que aproveitalo ben e que salga todo correcto tamén. E tú, unha das nosas percusionistas, que tal? Estás nerviosa? Conta-me. Bueno, de momento estou tranquila, despois cando empece xa veremos, pero de momento estou bastante tranquila. Esperando que acabe na final, porque a percusión é moi final. Pois estamos con outros dous músicos máis, dous gaiteiros, JR e Epi. A ver, vamos a ser sinceros, JR. Ti ves aquí solo por hacer. Sí, eso é o principal. Despois viñamos tocar unhas notas acá, pero o principal é a cena. Espero que sea unha cena decente. Claro, senón non volves. Non volvo, non teño nada de medo, non me colleder noutra. Bueno, por aquí, Epi, como son as sensacións? Non queda nada para o concerto, como te sintes? Bueno, estamos creo que acostumbrados a estas cousas, pero algo de nervios sempre hai, pero bueno. Pois eu vexo que estamos cos nosos directores, Álvaro e Dani, que tal? Como está todo nos momentos previos ao concerto? Pois, bueno, vamos a decir que está ben e depois veremos como sale, pero bueno, por lo menos chegamos hasta aquí, que xa bastante, a ver que pasa. Por aquí, Dani. O mesmo, foron 2 anos de traballo, pero xa chegou o día, así que vamos a ver que tal sae todo. Eu creo que se nos olvida unha parte moi importante que é a xente que está detrás, que sin eles non poderíamos facer todo isto que agora está tan ben montadiño, todo as entradas, que organizar todo o que hai por detrás é moito traballo. Entonces, moitas gracias e ata o ano que ven. Pois ata aquí as valoracións da gusto dos nosos músicos. O resto da historia xa a saben. Esperamos que lles estea gustando e que desfruten do que queda de concerto.
Cantando traíos a historia do que nunca se contou. Como nace unha familia dun pobo que se xuntou. Os neniños da nosa aldea buscan un lugar mellor para poder xogar os seus xogos sen que lles rice o señor. Quitaronlle a súa terriña que un día os guardou. Lamento destes cativos por un tempo que marchou. Xógame un neno e baila no vento, e volta comigo a cantar estes versos. Poida que comece aquí un camiño pra sentir. Míraos correndo e danzando talentos, alentan o pobo sorridos deslenos. Poida que comece aquí un camiño pra sentir. Os neniños da nosa aldea viven nun lugar mellor, onde construen os soños que debuxan ao redor. Atrás quedan días nubrados, xa volveu saír o sol, e non lles apreta esa corda que un día os atou. Xógame un neno e baila no vento, e volta comigo a cantar estes versos. Poida que comece aquí un camiño pra sentir. Míraos correndo e danzando taleros, alentan o pobo sorrindo estes nenos. Poida que comece aquí un camiño pra sentir. E o seu xogo a xogar. E o seu xogo a xogar. Acabamos de escoitar Pingas de Orballo e Xogar os seus xogos, dúas pezas estreadas hoxe e compostas por Daniel García. A primeira, unha muñeira moderna dedicada ás gaiteiras que máis ledicia irradian no día a día da banda. Esta última, unha xota cantada por Victoria Pérez, que nos conta a historia destes nenos que temos no escenario que só queren xogar os seus xogos. A continuación, escoitaremos Rumba das 4:30, de Daniel Orizales, e Tom Vale Cadudal, unha peza popular da Bretaña francesa reinstrumentada pola banda.
Vos sondes vos que están hoxe aquí, se non fora por vos, isto non sería posible, así que vos sí que sondes vos. Non quería falar moito porque hoxe a protagonista é a música, este Rumbo Ené, pero non quería deixar tampouco pasar a oportunidade de saludarvos a todos e de explicarvos o porqué desta canción que vamos a tocar agora. O nombre leva por título Señora Rosalía, que nos coñece sabe perfectamente a que nos referimos. Está feita na memoria de alguén que me quería ben, de alguén que viu nacer este CD, de alguén que está hoxe aquí con nós e que lle prometín que estaría. Biches que todo foi posible, cuantas noites marchaba da casa e me dicías a ver se acabáis xa. Mamá, está moi bonito. Simplemente que vexas e que todos o saben que se tes un soño só tes que perseguilo, nada máis. Esta canción está feita na memoria da señora Rosalía, pero non está dedicada a ela, está dedicada a ti, Emilio, e a Mari e a túa familia, e a ti, Rebeca, e a túa familia, e a ti, Tere, Albertiño, María e Tere, compañeiras que están por aí. Seguro que me olvido de alguén. Está dedicada a todos, porque todos deixamos atrás alguén que nos quería. Pero ten de clara unha cousa, solo morre quen é olvidado.
E chegamos xa ao final desta noite tan especial. Como xa é habitual, a Asociación de Música Tradicional de Monterrey premia a esas persoas que colaboran coas súas actividades e proxectos como mostra de humilde agradecemento polo seu traballo. O presidente da asociación, don Luís Antonio Lorenzo, convida a Óscar Ibáñez, Xoán Antón Losada, Carlos Montero, Lucas Alonso e a un membro do staff da banda de gaitas Nova Era a recoller este recoñecemento. Por favor, achegadevos ao escenario. Boas noites a todos. Bueno, mentras vai subindo a xente vou dar un pequeno discurso. Como presidente da asociación, pois correspóndeme dar unhas palabras, pero gustaríame tamén facelo como un membro máis da banda, pero sobre todo como un amigo desta xente que teño detrás de min. O que acaban de escoitar hoxe a noite, a verdade, é que non foron máis que simplemente 12 cancións interpretada por un grupo de músicos. Eu creo que foi algo máis aló. Creo que o que acaba de pasar hoxe foi algo especial. Acaban de oír horas e horas de traballo. Acaban de sentir moitas cousas, igual que non as sentimos neste momento, sobre todo nesta última canción. Acaban de ver o froito de anos de espera, acaban de degustar algo que preparamos para vostedes, acaban de cheirar o recendo dunha flor que é esta banda que sempre está a crecer e só trae cousas novas. Acaba de nacer unha nova era. Quero dar as grazas, sobre todo a vostedes, ao público. Considero que temos un público moi agradecido. Quero darlle tamén as grazas a toda aquela xente que nos axudou a chegar a este momento, que por calquera motivo hoxe non pode estar aquí. Quero darlle as grazas ao Concello de Verín e a Pepe, o conserxe, que estivo aquí ata as tantas axudándonos. Quero darlle tamén as grazas a Prosoda, o equipo que preparou o sonido e as luces, tamén a Caixa, que se encargou de retransmitir o concerto en directo. Moitas grazas tamén ás fotógrafas Mari Prieto e El Ojo de Iris. Moitas grazas tamén aos nosos colaboradores, Xoán, batería, Jorge, trompeta, David, espero non olvidarme de ninguén. Óscar, por suposto, bueno, perdón. Moitas grazas tamén ao noso staff. E xa para acabar, quero dar as grazas aos nosos directores, por suposto, Dani e Álvaro, pois foron eles quen compuxeron, dirixiron, traballaron o que non está escrito e fixeron de todo. Pero, sobre todo, moitas grazas a unha persoa en especial. Esa persoa ten exactamente 42 nomes. Eses 42 nomes son cada un destes que ven aquí detrás miña. Así que... Moitas grazas, rapaces, a todos e a cada un de vos, porque sen vos isto non sería posible. Así que agora sí que vos vou pedir como regalo meu e do público un forte aplauso para eles. Para que se me escoite. O primeiro premio, vale, non sei como están organizados. É para Lucas, director da Fundación Vallauxis do Corro, que nos axudou a gravar o CD, así que moitas grazas, Lucas. O segundo premio é para un dos nosos colaboradores. Xoán, eu non teño nada que decirche, teño, non sei, moitas grazas. Este é un dos premios máis importantes, a verdade, porque sen eles, pois este premio, vamos, que vai para o noso equipo, para todo o staff, toda a xente que nos axudou a día doxe, así que, rapaces, moitas grazas por a axuda. Outro premio, que non merece menos importancia, para don Óscar,
axudounos a gravar o disco, axudounos hoxe tamén nesta gala moi importante. É un gusto tocar contigo, Óscar. Moitas grazas. E xa o último premio para Carlos Montero, unha persoa que está entre bastidores. Vamos a entregar a Lien Mau, que está detrás organizando todo. Moitas grazas. E este non é un premio, pero é un detalle para a nosa presentadora Elena. Por favor, Elena. Se algún de vos quere dicir unhas palabras, está convidado. A ver se doy. Para rematar este concerto, a banda de gaitas Nova Era interpreta Baruka, unha viaxe polos ritmos balcánicos e as sensacións. Sen máis, convidámolos ao concerto de Nadal do ano que ven e desexámoslles unhas felices festas e unha boa entrada no ano 2020. Graciñas a todos por compartir esta velada con nos.
Pois, ahora sí, é hora de rematar o concerto. Estamos esperando algo parecido. Non vamos a mentir. Así que para rematar este concerto vamos tocar dúas pezas que interpretamos na nosa primeira actuación. E son dúas pezas que nos levan acompañando a todos nós desde os primeiros meses de ensayo. Esas pezas é posible tocalas pois debido a que tuvemos moita ilusión ao principio, quixemos facer cousas novas e a xente estaba disposta a facelo, e isto é a primeira pedra para todo o que saliu hoxe aquí. Entón vamos a interpretar Le Moulin des Lysés, unha peza bretona composta pola Bagat de Vans, unha das bagats máis relevantes da Bretaña francesa e que nos cede moi amistosamente para que interpretemos tanto aquí como no noso CD. E Nova Era, unha peza que se chama como a nosa banda precisamente porque está feita entre todos e quere simbolizar un pouco eso que temos dentro, non? Esa nova era. Entonces, antes de rematar, vaderme permitir, como outros anos, que presente aquí a toda a caballería. Empezamos polos invitados que nomeamos antes, Joan, a batería, percusión, etc., o que se lle poñen armaos. Óscar Ibáñez, as frautas, magnífico, aí está. Hoxe non puideron estar con nós, pero Lucas Alonso viña representando ao Conservatorio Malleusis porque o fenomenal coro da Fundación Malleusis grabou para nós no CD. Hoxe non os puidemos ter aquí. Son 30 nenos e nenas que son fantásticos, así que comprado o CD, porque senón vades vos perder esa canción. Así que un aplauso tamén para él. David Rodríguez, noso mestre de todos nós prácticamente, que primeiro nos tuvo nas aulas e ahora nos ten aquí enfrente, pero un máis da familia, todos os concertos. Mil grazas. Empezamos por ali, e salindo todos xa, viña. Todos para fora. Por as gaitas, Álvaro, Irmão, director, todo o que faga falta. Aquí está, mil gracias. Paco, Emilio, José, JR1, JR2, por si alguén quere. Daniel, Fátima, Iago, Rocío, Cristian, Marta, Esther, Susana, María Isabel, Javi, que tamén veu hoxe botarnos unha man, hai que repetir. Rubén, Tere, Alex, esas son as nosas gaitas. E aquí empezamos esta línea de instrumentación, baixista, Javi, fantástico. Nallín, a guitarra, David xa nomeamos antes co chelo, Cristian, fantástico clarinetista, os nosos trompetas hoxe, Toné, Antonio, Jorge, Isabela, Ángel, Fernando, Suso e Fran. Aí están todos. Por detrás nas percusións, eso, que nos escoita, vamos un pouco máis. Por detrás nas percusións xa nomeamos a Joan, a batería, María, que está debutando hoxe con nós. Un forte aplauso que leva 2 meses na banda e xa está aquí. Uxía, Marta e Rebeca. Quen me falta por aí? Faltame alguén. Vicky tamén me falta. E os tambores por aí que adiante. David, Cristina e Carlos. Sí? Estamos todos? Se alguén non está que mo diga, por favor, que isto é feísimo. Falto eu. Bueno, Dani, servidor. Encantado. Vamos alá.
Isto entregáronos nos o primeiro ano e agora somos 3, así que, ainda que non o utilices, que non o utilizamos, isto pertenece, che. Bueno, pois pouco máis podo dicir do que dixeron xa todo. Moitas gracias por estar aquí. E o que sí, vos a pedir que nesta última canción colaborendes con nós. Entonces, en certo momento, vou a girar, vou a contar hasta 3, e no cuarto tendes que berrar todos conmigo. Vale? A ver, veña, facemos unha prueba. Veña. 1, 2, 3. Bueno, a ver. Vou non facer ca banda unha vez, para que vexandes como é, e logo repetímoslo, vale? Veña, vai. 1, 2, 3. Así, vale? Veña, ahora todos. 1, 2, 3. Vale, moito mellor. Bueno, imos aló.